Na mellor entrada do ano en San Lázaro, o Noia non foi quen de levar a victoria ante o Boiro. Os noieses caían por 1-2, cortando a boa racha de últimos resultados dende a chegada de José Manuel Pose ao banquiño. A primeira metade foi de claro dominio local. Os noieses, a favor de Bento nesta primeira parte, tiveron as mellores ocasións. Aínda así o resultado do descanso non se movería. E no fútbol, o que perdoa acaba pagándoa. Na segunda metade, os de Víctor Santos foron mellores. Un tanto de Llavé, de fermoso libre directo, adiantaba os boirenses no minuto 58. O tanto foi un auténtico mazazo para os locais, que ademais volvían ver minutos despois perforada a súa portería. Un erro na zaga foi aproveitado por Miki para facer o 0-2. Aínda así o Noia non se veu abaixo e continuou pelexando na busca de alo menos o empate. Un tanto de Rendo de forte trallazo dende longa distancia recurtaba o marcador, a falla de 10 minutos para o asubío final. O gol espoleou aos locais, que o seguiron intentando, pero xa non houbo tempo e o marcador xa non se movería, deixando definitivo 1-2. Con esta derrota o Noia ve truncada a súa boa xeira de resultados das últimas semanas. Segue en postos de descenso, é penúltimo clasificado con 23 puntos. Pola contra, os 3 puntos de onte meten o Boiro de novo na pelexa pola promoción de ascenso. Son novenos con 48 puntos, a 8 da cuarta praza que ocupa actualmente o Racing Vilalbés.